Opa, xenteña da boa! Imos para o forno. Raro, non? Moi raro. 180 grados. Claro, preguntaredes, sempre vas á mesma velocidade. É cando comenzan a ferver as cousiñas, sabedes? Por iso falo da velocidade segura. E aí vai comenzar, o líquido vai a hacer chu, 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 polo tanto vai cocer as cousas. Por eso é esa temperatura. E mirade, hoxe, coello tamén, moi noso. Imos facer un arroz ao forno, con coello. Vai levar algo tamén moi rico, vai dar un sabor impresionante, moi bo. Sí que é certo que aquí en Galiza, pois non é tanta costume e tal, cuidado, hasta fai pouco. A partir de agora sí que está, porque temos o produto aquí. Entón sí que está nas nosas casas, xa, nos nosos mercados e nas nosas tendas. Para ese arroz que imos a precisar? Arroz. Bomba, neste caso, ou redondo, vale? O longo, non, é para cocer e demais, para unha ensalada, ben. Pero para facer un arroz caldoso, o forno, para coller o saborcello aí, o regusto, ten que ser algo que empape un pouquiño, que agrande o gran, e con isto mallamos, con un bomba con un redondo, non vos preocupedes. Ben, unhos liscos de touciño, 2 tomates relados, moito allo, aquí vemos moito allo, porque despois imos a facer unha mayonesa, non? Unha mayonesa de allo, pero con allo asado. O allo asado, primeiro, imos facer unha tixola, un pouquiño, e despois rematamos de asalo no forno. Ovo para facer a mayonesa, despois aceite, un chisco de vinagre, sal, que eso temola ali, e teño aí o caldo, un caldo de carne que estou facendo para botarlle ao arroz. Imprescindible para facer un arroz, ten que haber arroz e caldo. Arroz e auga non é un arroz con sabor, é un arroz para despois acompañar o arroz branco de toda a vida. Bueno, e faltanos a morcilla, a parte importante, a potencia e o ganchiño de sabor, non? Pois para iso, para enterarnos, chamamos o gran Rafa Durán. Pejamos o alarido, o aturuxo. Rafa, onde andas? Ola, Xoanqui, amigo, oído en Oleiros, provincia da Coruña. E aquí viñemos para levarche a millor morcilla de Galicia. Bueno, ou unha das millores, que non se me enfaden os demais. Ademais, esta reportaxe trasládame a miña infancia, aos 80, aquel anuncio que dicía sangue, arroz, cebola e tripa, morcilla. Here come the hot stepper, I'm the lyrical gangster, big up the crew in the area, still have it like that. No, we don't die, yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. The hot stepper, I'm the lyrical gangster, dial emergency number, still have it like that. Estou con Carlos, responsable de embutido Río Bo. Que tal, Carlos? De maravilla, encantado. Graciñas. Nos contigo, graciña por recibirnos. No, bueno. Xoanqui, o noso chef, encargoume que lle levara morcilla. E vos, na vosa empresa familiar, facedes unha morcilla de calidade, sí ou non? Sin duda. Eu dixen antes que a morcilla leva tripa, sangue, cebola e arroz. Acertei? Non acertaches. Non? Non. Entón? A composición é pan, Sí? cebola, por suposto, depois piñós, Sí. manteca de cerdo. Manteca? De cerdo. Piñós, uvas pasas sin semilla, Sí, porque é sempre desagradable atopar, non? tripa, lógico, e sangue. E sangue. Este é o produto que teño aquí diante, a morcilla. Cal é o proceso para chegar a isto? Porque eses son os ingredientes. Que hai que facer con eles? Hai que pasar o pan, facer unha mezcla de agua para hidratalo, Sí. un poquinho máis. Logo depois se pasa a amasadora, se agrega a cebola frita na manteca e a parte de aí, pois, todos os ingredientes. Todo O que demais. son as uvas pasas, as especias, a sangue. Mestúrase todo ben? Mestúrase todo, o vacío, para evitar aire. Sí. Hai unha amasadora, unha mezcladora ao vacío. E logo depois se procede ao embutido. Embutido. E a continuación? A continuación se colga en varas Sí. e pasan a unha marmita de cocción. Está unha hora máis ou menos en cocción e logo se sacan, se orean, se Sí. colgan nos carros, como Como están aquí detrás. Exactamente.
se meten a cámara, se enfrían e logo depois xa empezo o etiquetaje. E como che gusta a ti comer a morcilla? Dame unha receita. É moi sencillo, partidas en rodaxas de un par de centímetros e a plancha. Ai, que rico. Non sei como irá facer o noso chef. Xoanqui xa está aí con algo na cabeza e estaremos atentos a ver que faz con ela. Xoanqui, porque valeche, non? Bueno, que si vale, claro. Xa sabía eu que sí. Pois aí xa mandamos, disfruta dela, vale? E graciñas, Carlos. No, gracias a vos, foi un placer, de verdad. Igualmente. Agur. Xo decimos sempre, menos é máis. Estou totalmente de acordo con este home. Aí, en anaquiños, na prancha ben marcadilla que sude un pouquiño, e punto, sin máis. Pois así imos a facer, Inda que fagamos o arroz, pero imos a aproveitar ese torradiño que queda, esos xugos que vai a soltar na prancha, para meterlos despois ao arroz que vai ir ao forno. Non vamos a cocer no arroz, sino que vamos a facer pois unha cousa, un pouco como dixo el, potenciando o sabor. Arrancamos polo norte. Vai. Coello, adiante, os alliños, é que arrancamos por donde? É que cando digo que son 4 ingredientes, é que non concilla quen non quere, Ben, por aquí e por aquí, o primeiro que imos a facer é o que acabamos de falar. Frixir a morcilla. E para iso vou coller xa un platiño, que imos ter preparado, quitamos tapa, tarteira, tixola, algo que vaya pro forno. Non collades unha tixola con mango despois de plástico ou que non quepa no forno. Entón ten algo, pois como unha cousa así. Tendes barro? Así axeitado? Perfecto. Pensad unha cousa co barro, con respecto ao arroz. Unha vez que quente o barro, aí pode haber unha sobrecocción, polo tanto, o arroz en barro, en vez dos 18-20 minutos, con 15 chega, porque aí esos 5 minutos de cocción vai haber a posteriori debido a transmisión de calor e a potencia que ten o barro na cocción para facer os alimentos, vale? Conserva moitísimo calor. É como ferro fundido, esas cousas son moi interesantes. Tamén como saben, Como saben. E despois outra cousa, eu cando cociño un barro aí non é empratado. Aforrades o empratado. A que sí? A quen se ocurre, verdad? Quitar do barro para empratar. Co bonito que é poñer unha tarteira de barro en riba da mesa. Como mola. Ben, 6, 7, 8. Se vosotros queredes enfariñar o coello, ben, eu vou deixar así, Vou non marcar así. Temos o aceite que encendo. Ben, e adiante. Eu, neste caso, collen as patiñas, partinas en dous, para que se fagan ben feitiñas, que vanse facer perfectamente, porque aquí o que vamos a facer é marcar. Pero despois, pensade que leva 20 minutos máis de cocción no forno. Polo tanto, ben, así. Non sei se botarlle todas, porque senón non me vai a coller despois camborcilla, non? 3, veña, así. Non lle vou botar máis, Non lle boto máis. Moi ben. Vale. 2 garfos. A prolongación das miñas maus. Das miñas e das vosas. Eso, cada un. Eu cas pinzas, eu levo tantos anos así que encántame coller. Aparte de unhas pinzas para cociñar, pois hai que levales e tal. Un par de garfos atopas en calquera lado. Veña, mentres vai frixindo isto, cuidado que non salgamos, Así. Vale, despois botamos ya a pimenta. 7, 6, que vaya frixindo, que vaya collendo tona, que é o que nos interesa. Isto por aquí e isto por aquí. Ben, que virguería. Joder. Moi ben, isto fora. Se facemos liscos moi finos, pódese nos desfacer. E aquí vaise facer exactamente igual, Polo tanto, imos a facer así de un par de centímetros os liscos. Aí. Tamén faise enseguida, 3.
5, 7 anaquiños, veña. 6 e 7. Vale, chéganos para comenzar. Fora. Que rico, por favor. Oye, son destas cousas que engrandecen un prato. Vai collendo cor, Inda preciso un pouquiño máis. Nosotros imos a botar xa a morcilla así. Aí vai. Ben. Aí o temos. Un anaquiño, tampouco moito. Non queremos que se desfaga, non queremos aproveitar, está moi xugosiña. Está ben facer as cousas, as temos que facer, as temos que cociñar, pero de aí a que hai unha sobrecocción e que seque todo e se quede sin sabor, aí. Entón, é o que temos que xogar. E na cociña, bueno, pois desta chevo, pois andamos intentando, non? Que cheguedes a ese punto. Non aprender receitas, sino o punto da cocción dos alimentos, das cousiñas, para facelos nós. E isto, agora o retiramos xa, Despois enterramos un pouquiño na final de cocción no arroz. 5 minutos antes ou así de retirar o arroz do forno, collemos estes anacos e os poñemos para que solten un pouquiño a súa grasa, os seus xugos no arroz, que queda impresionante. Impresionante de verdad. Vale. Témola, Que arrecendo, por favor, que ben. Esto, levanta o espírito. Vale. E vale. Bueno, o coello vaise facendo, vedes? Ben, xa comeza isto. Moi ben, seguimos. Vou baixar un pouquiño. Estou poñendo a cociña, mira de pai, perdida. É o que hai. Que lle imos facer? Cotouciño, igual. Imos a coller discos así de bocado e imos darlle un pouquiño de grasa tamén. 5. Non lle vou botar máis, a grasa axusta. 4, 5, 2 máis. Quédame pobre. Agora sí, agora xa é outra cousa. Ben, e ben. Listo, que máis? Relamos o tomate. Oxe non leva cebola, Os arroces aí, tamén hai unha das grandes discusións, non? Se o arroz leva cebola, cal leva, se o caldoso sí, se outro, non? Aquí estamos facendo a cociña para casa, para todos os días. Se non tedes tomate, botade unha cebola. Se tedes tomate e cebola e tal, botade as dúas cousas, rustir ben a cebola, quitarlle os xugos, que quede ben aí o sadar e facede. É a miña recomendación. Despois como que irades, pero non entredes nesas discusións. Si eu provei arroces que levan cebola que están espectaculares, pero espectaculares de verdad. Aquí andaba buscando o relador. Aquí o teño. É un cunco para traballar sobre él. Este gusta. Nin é grande nin é pequeno. Ben, poñemos por aquí e fora. Adiante, compañeiros, que non tardamos nada. Que son poucos e cobardes. Algo teño que decir. É como animarme a mí mesmo. Os que non temos algas, pois, oye, que cara, non temos que pejarnos no peito, a nos mesmos. Aí está. Vides? Queda a mundiña solamente, que a veces andamos aí cortando, andamos... Estes inventos tan carayudos. Aí vai, a segunda. E vou botar xa os alliños. Os allos, lembrade que queremos que estén cocidiños, que non estén pasados, prohibido que estén pasados, porque despois é cando montamos a mayonesa con eles. Entón, que pasa? Sabedes que pasa cos allos asados, verdad? O amargor que hai.
No, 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 non interesa. Non interesa, amigos. Así que botamos agora e amañamos. Temos a seguridade porque agora nada, en 3 minutos, 4 minutos como moito, engadimos o tomate. Xa entra o tomate, xa entra a humidade e, polo tanto, córtase a cocción no aceite e pasa a cocerse en agua. Neste caso, en líquido. Máis cousiñas que teño que comentarvos do arroz tamén, máis cousiñas con que se lle bota viño, con senón. O arroz eu creo que tamén son dos alimentos máis diversos, con máis recetas, porque, cuidado, solamente de Galiza hasta Levante xa hai diferencias. Pero é dos alimentos, se non é o que máis consumido no mundo, Eu non sei se é o trigo ou o arroz, pero por aí andará. E varía radicalmente de aquí a Asia, pero que tamén ten as súas variacións con respecto a Sudamérica. E igual, todos son moi interesantes. Eu, cando estuve en Asia, descubrín o arroz frito, non? De como traballaban con el despois de cocelo nun wok. E lle metían os sabores, esa intensidade de sabor. Para min foi un descubrimento que, vamos, uah, pois anda que foi para cambiar de mundo, non? Eso nas casas, pois antes facíamos o arroz cocido e con eso metías un ovo arriba e tal, o arroz en branco que estou falando, En cambio, ahora, pois, a cantidad de posibilidades con que se nos abre mercando un wok ou unha tixola e facendo cousas novas, é que brutal. Mola moito. Bueno, mirade, algún ha de decir, non hai pan. Déixame un deses para min. Porque debes, Aquí xa non fai falta nada máis, o que é o tobuciño, que é rico. E o coello tamén gústame xa como colleu. E aquí estamos en agosto. Colleron o moreno enseguida. Bueno, mirad agora. Vou coller un cunquiño. Que isto falamos moito, pero se despois non o facemos, que? Quedas como un boca chancla, non? Que lle chaman agora. Desgrasamos. Aquí hai moito aceite, sóbranos aceite. Está ben para frixir, pero ahora mesmo tamén o touciño soltou a súa grasa. Aquí hai potencia calorífica, non? Rebaixamos un pouco, total o sabor vai a quedar igual, porque o sabor o temos aquí e o temos aquí en material, non en líquido. E mirade, non tardamos nada en coller unha culler e quitarlle, mirade, aquí debe haber unhas 6 culleradas de aceite, verdad? Ca mitade, van sobrado, con 3 cullariñas. Con isto, vai sobrado. Isto non o temos por que meter no corto. Pa que? Ben. Agora, teño aquí. O que vou facer é, en vez de botar o azafrán na tarteira, boto no caldo, que vos parece? E así, xa o temos tintadiño. Temos co sabor e demais. Co azafrán, con respecto ao azafrán tamén. É interesante, sí que é certo que non é a primeira vez que o meto directamente no arroz. Pero gústame máis no caldo. Explico por qué. O azafrán ten moito sabor. Non fai falta moito para que domine o sabor do azafrán con respecto dos ingredientes que estamos botando na tarteira. Aquí queda como, vai a dar o mesmo tinte, sabedes? Home, a non ser que botemos un sobre en 20 litros. Pero neste caso vai a dar o mismo tinte, o tinte que nos interesa, e vai a aportar esa sutileza de sabor. Nota, tomamos nota, onde vou, amixeiras, onde vou. Aquí subimos, agora xa non temos perigo, porque imos a botar o tomate. Fora. O aceitiño este tamén non o precisamos. E agora o único que nos queda é montar isto e listo. Culler de pau. Vou retirar os allos para despois poñelos en riba de todo. Quero poñelos en riba de todo porque quero recuperar despois estes alliños para montar a mayonesa. Vale.
No asado, nos 20 minutos máis o tempo que leva aquí frixindo, é suficiente para facelos. Como sabemos se están feitos? Como todo, co coiteliño, pinchando. Van a quedar moi... Oh, que ben ule, de verdad. De verdad que sí. Meneíto, damos yo meneíto. Veña. Estou me poñendo malo vendo todo isto salpicado así tan sucio, sabedes? Estou me poñendo malo. Joder, como mola cociñar. Desde logo, aprendendo catro conceptos, podedes pasalo... É que é un xeito de relación social impresionante. Non hai cousa máis bonita que cociñar con amigos e con amigas. Cociñar para un só... Sí, pero bueno, cuidado, que eu fago moitas veces, E tamén me saca o sonriso. Tamén saca o sorriso, sobre todo cando penses que te estás cuidando. Que? Adiante co arroz. Veña, déxate de tanta leria. Listo. Non lle vou botar máis, así un pouquiño máis. Fora. Chégame. Aí está. Ben. Ben. Ben, non baixo, que non podo baixar o sorriso da cara. Do ben que ule. Vai haber aquí pejas, xa veredes, entre uns e outros. Ben, coador. Aquí temos un, dous, tres, mi madriña. Será por coadores, mi madriña. Que teño nos caixos? Pregunta algún. Teño de todo. Non me falta de nada. Por duplicado. Ben. Vou arrimar un poquinho. Así non fajo. O doble de arroz. E vou vos dicir, ata agora non botei nada de sal. Polo tanto, o ideal, imos a probar como vai este caldiño. Deste caldiño sí que salei algo. Falle falta un pouco, É o tempo. Agora é cando se disolve na auga e cando estamos a tempo de correxir. Se algunha vez vos pasa que probádelo arroz, non? A medio cocer, que sabedes que ainda está cru, pero vedes, uah, faltalle sal. Pero podemos facer unha corrección, non? Que é engadir. De feito, aquí me falta un caciño máis, non? Un caciño máis de auga. Facemos isto, collemos un cazo, botamos o sal aquí, e de aquí, isto cando non temos líquido, ahora que temos líquido sería parvo non facelo, botamos directamente e xa está. Pero facemos así, e máis ou menos corrixe. Vale? máis que menos. Polo menos ides salvar a situación. Bueno, que máis me queda aquí? Que máis me queda? Veña, isto fora, isto que vai xusto antes do forno que vai a ser agora, vou non facer xa, Temos o forno listo. E agora é cando metemos os allos aquí en riba para poder localizalos e metelos no forno. Imos para o forno. Aí está. Aí está. E aí vamos. Un segundo. Vale, salvamanteles que teño por aquí. E imos para o forno. A rematar o pratazo. Imos, compañeiros. Veña. Agora, aquí dentro, aí leva uns 5 minutos, aquí dentro en 10 minutos. Engadimos as morcillas, pechámolo ao forno, apagámolo e deixámolo 5 minutos máis, vale? Eso é o chollo. Non ten nada. Non ten nada. Aí vai. Vale. Aí vai. De acordo. E os raló. Bueno, mirade, un chisco dun ollo. Eu o que vou facer agora é unha mayonesa que xa me viche desfacela 200.000 veces, con un pouquiño xa sabedes o que hai, non?
con un ovo, vou facela. Vou a preparala porque non podo facela hasta que me salgan os allos asados. Pero eso en 2 minutos montas con 3 dentes de allo asados que lle vou montar unha mayonesa de toda a vida. Mais 3 dentes de allo, pois un punto de sal, un chisquiño de vinagre, aceite de xirasol ou de oliva, eso como querades vosotros. E listo para comer. Vémonos na esquiniña aí da mesa, no chisco dun ollo. Agora. Nunha tixola con aceite de oliva rustrimos o coello e máis a panceta e salpementamos. Engadimos os allos e a morcilla, marcamos e reservamos. Cando torre o coello incorporamos o tomate relado e remexemos un par de minutos. Metemos o arroz dándolle unhas voltas e incorporamos o caldo pouco a pouco. Enfornamos a 220 graus durante 12 minutos. Asentamos a morcilla e cocemos 8 minutos máis. Cos allos asados facemos un alioli. Empratamos todo xunto e listo para comer. Cousa rica, pero rica, Bueno, algún deles non regresou outra vez a tarteira, sabedes que vos dixen, non? Cando leve 10 minutos incorporamos, metemos aí un pouquiño no arroz e aí vai quedar, vale? A cocción restante, algún non chegou. Está moi boa. E que para facer isto, tiña razón o compañeiro, que estaba con Rafa, que decía isto, tiras unha tixola, un anaco de pan, un vasiño de viño, pa! Ahora, que así, o sabor que coller o arroz é impresionante. E repito, volvo a repetir porque está comprobado. Non precisamos máis que un arroz, un caldo e unha morcilla para facer un xantar. Vos lo dijo de verdad. E para disfrutar dun bo sabor. Bueno, amigos, amigas, vémonos porque a mí xa me tarde en cara aquí e meter o garfo. Un biquiño a todos. Lembrado o sorriso, sempre na cara, vale? Chao, ata outra.